persoa que leva adicados a Voz Natura nada menos que estes 17 anos de andaina. Profesores e alumnos o coñecedes perfectamente porque foi a cara visible de Voz Natura todos estes anos, pero agora chega o momento da despedida. Falamos, e creo que xa o intuídes, creo que xa o sabedes, de José Antonio Díaz Núñez. Este ano se xubila e por iso queremos decirlle dende aquí, Machiño, grazas. Machiño, gracias por a túa entrega, por vivir Voz Natura como algo propio. Que onde está? Por disfrutar e compartir horas con todos nós, sempre cun sorriso, sempre de bo humor, sempre está aí Machiño para todo o que necesitemos. Forte aplauso para Machiño, que queremos facelo emocionar. It's a beautiful day. It's my turn to fly. So girls get